tal, señoras e señores? 6:32 minutos da tarde, luns de cociña, luns da voltas co prato aquí na Televisión de Galicia, Cociña en directo, e luns con público. Un aplauso para o público que temos hoxe aquí. Bravo! Benvidas e benvidos a todos e a todas. Todas as semanas estamos recibindo unhas cantidades de receitas que non vos imaginades, O sea, de verdade que alucino como temos o WhatsApp do programa das receitas que mandades e mandades, e estamos facendo moitas das receitas que mandades vos da casa, pero se as receitas son cousa vosa, os cociñeiros é cousa nosa. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Pasa. Bueno, fin de semana moi festeiro, moi festivo. Ti estiveches de festa, Xulio? Sí. Sí? Sí. Venres, sábado, domingo? Venres, sábado e domingo. Carai. Foi a festa da Saleta, ali, Siador. Moi ben, moi ben, moi ben. Begoña fixo o que fai normalmente, que é traballar. Eu si, eu traballei. Traballaches. Sí, ainda estuve onte en Pontevedra, cociñando. Pero ti, hai algún día que descanses? Hoxe á tarde. Vir aquí para ti é un descanso, non? A min gustame vir aquí. Sí. Sí. Bueno, pois, se queredes saber que é o que imos cociñar, atended a televisión porque imos ver que nos trae Mercedes, de Silleda. Ola, son Mercedes e traigo vos hoxe unha receta dun quiche de bacon con champiñóns. Poñedes unha lámina de hojaldre no fondo dun molde, despois salteades un pouco de cebola con champiñóns e bacon en dados. O que está salteado, botádelo encima da masa do hojaldre e despois batedes 4 huevos e un poquinho de nata. Botades todo por encima e botolle un poquinho de pimienta. Botades de queixo por arriba a gusto e ao forno. Está moi rica, espero que vos guste tanto como nos gusta a nós. O champiñón. Aí está, O monte galego, a partir de agora, comeza a brotar. Que? Que me mires? Que tonto eres, gañotas. Por que? Home, o champiñón. É verdad, estaba me poñendo un pouco poético. Vale, pois, Félix de la Fuente. voume poñer un pouco poético. De onde é a convidada de hoxe? De Silleda. É con quen veu? Ai, pensei que iba a decir con quen rima. Con quen veu? Con Lula, cunha amiga dela. É con quen a trouxo? Eu. Saltou a noticia, ves? Xa me É que están É que fastidiando. estamos todos os días así neste programa, non pode ser. Bueno, Begoña, ti, a pesar de loitar contra os elementos, Sí. que vas facer para gañar hoxe o favor da xente de Silleda? Home, voulle facer caso a todo o que me diga. Claro, a vale, todo. vale. Va a ser guiadiña. Vou ser guiada, sí. Vale. A ver, todo o que poda. Todo o que poidas. Sí. Vale. Entón, que vas facer? Vou facer un quiche. Vou enseñar a facer un quiche da forma máis fácil do mundo, que fai calquera, falo tú e quedache ben. Así que imagínate. Entón, ten que ser, vamos. É facilísimo. Facilísimo, Sí. vale. Entón, vas seguir a receita de Mercedes Sí, sí, sí. prácticamente... Sí. Paso Porque por paso. antes vin a Julio, o mellor que soltaba algo de pasta, o mellor doulle o doble. Claro. Bueno, e ti? Sí, sí. Xulio? Pois eu vou utilizar os champiñóns tamén. Sí, na máis, non? E Claro. vou nos facer recheos. E gratinadiños ao forno con un poquinho de queixo arzúa, cunhas verduras, sin carne. Que sirve para vegetarianos, intolerantes, para todo. O sea, que trouxéchela no coche, pero pasas dela. No, non paso dela que vou levar de volta. Pois veña, cociñeiros, a cociñar. Adiante, veña, Begoña, como vas ti? Mira, vouche explicar. Mira, esta é unha masa brisa. Vale? Masa que? Brisa. Por que é brisa? É un tipo de masa que se fai, vale? Brisa. Valle así, dallo aire. Sí, non? No, pero, a ver, eu suelo usar esta, pero tamén suelo usar moito a quebrada, tamén o hojaldre que usa a nosa convidada, Vale. pero bueno, queda ben cas tres. Vale, pero ti Son moi vas usar a fáciles, brisa. Vou usar a brisa. Porque ela é así. Sí. Vale. Queda máis finiña, é moi fácil, xa verás. Vale, pois veña, dalle. Digo cho que leva. Vale. Vamos usar nata, vamos usar ovos. Cantidad de nata e ovos, este é un tic de pastelería que che vou dar agora. Vale, 6 ovos. Tip de pastelería, para que o entenda a xente na casa, tip é un truquiño. É un truquiño. Vale, non, un truquiño de pastelería de Begoña que Veña. normalmente fai salgados, non doces, pero bueno. da igual. Flan. Por exemplo, 6 huevos, 1 litro de leite. 6 huevos, 1 litro de leite. Tú podes permutar se queres calcar cousa. Permutar. Pero siempre a mesma cantidad para que cuaje son 6 huevos, 1 litro de O nata. sea, que sería... Un litro de nata, 1 litro de leite. Vale. Neste caso vamos usar nata. Vale. Vai cuajar igual. Vale, e se fosen 12, terían que ser 2 litros. Exacto. Vale, perfecto. Vale. Vas a usar o forno. Vou usar o forno. E prendíchelo. Non, pero voulle dar xa. Pues dou eu. 220. Dou eu. Ti vai, Como ti vai 220. dando. 220, por arriba e Sí. por abaixo. Sí. Veña, 220... Aí está. Mira, a masa é super fácil. Vale. Xa te vou dicindo, pero mira, ves? Vamos a arrimar así un pouquiño. Ves?
Esta comprei, outro día digoche como se fai, que tamén o faz nunha Que patada. tamén é fácil de facer. Falo nunha patada, sí. Vale. Mira. Primeiro hai que cocer a masa sola. E o que facemos é facerlle así, mira, ca mau, ca palma da mau, Ah, rompela. facémoslle así. Ah, Ves? que truco, Que Ves que truco máis fácil? fácil, Mira, fíxate. Para que che quede ben, Dale, para que che quede ben, para que che quede mellor que a túa veciña. Sí, para presumir, Sí, non? para presumir. Cando a por na ventá, como nos contos que a ponen na ventá para Claro. enfriar, para que che vexe e di, Sí. carai, como controla a begoña. Mira, ves? Moi ben, vale, así, vale. darlle. E pois cun cachiño desa masa, o que facemos é empuxala, Como puxala? empuxala así. Sabes, Contra as esquinas. para que quede o reborde, vamos dando así ca masiña. Ah, Si tes tempo, cuanto máis lle vas dando, si ves que se che pega, usas un pouquiño de aceite na masa, úntala así un pouquiño, así, e xa está. e xa está. Ora, Darlle que así. maravilla. Vale, E tips listo. que estamos aprendendo hoxe, consellos de hoxe con Begoña. E mira, agora, importante, para esta masa, para que non se nos botedes por fora, non queremos que levante. Vale, que non quede nos abaixo. interesa. Entón picámola, solamente o que é a base. Picámola ben picada, aí, Xulio, está ben. Cuidado, Sí, ben picadora. Ben lanzada, Ben explicando ben as cousas, Sí, sí, sí. dándolle consellos á xente da Pero casa. eu son o chofer, sabes? Entón, claro, como ten máis ganado. Ai, seguro que lle puxo a música que quería. a ver, Aí vai. ahora que? Agora, empuxámonos, así cos dedos, Vale. vale? E para que non queden a mesma marca, por facemos o mismo, co papel de aluminio. Ca masa, O sea, isto é todo para metela no forno, non? para Que é o metela no primeiro- forno, O primeiro sí. que vas facer. O primeiro que vou facer. Vale. Canto tempo? Pois depende do forno que teñamos en casa, pero uns 10 minutos a 200, 220 grados, 10 minutos, 200, 220 graus. pero ben. importante. Agora, Que faz? largámoslle unhos garbanzos en seco. Estos podemos ter 10 anos. Sempre os usamos para cociñar estas masas. Pero non para outra cousa. Outra cousa non. O sea, ti Vale. colles uns garbanzos e agárdalos e que sea no tarro posi, garbanzos para masas. Para a masa, sí, home, senón... Vale. Garbanzos para masas. Xa está, xa temos a primeira parte feita. Vale. Pois Que veña. fácil, Vamos ao forno, veña. Veña, vamos. E non lle des o cu á cámara, que vai cara atrás. Así. Mira, ves que ben. Veña, va. Vamos aí. Poñémolo pavo. Hoxe vistes a cara cando vai ao forno, que é unha cousa que normalmente non pasa. Pois hoxe sí. 10 minutos, 220 graus. Exactamente. Ti ao teu, eu con Xulio. Moi bien. Veña. Hola. Hola. Que tal? Champiños recheos, non? Sí, aprendiche moito, aí, Ah, a verdade é que ben, Tú ben Sí, explicando no, as fixo moi cousas, ben, moi ben. Oxe, Agora tócache. Oxe, para variar, mira, Hoxe pois para variar. Que Esto, gracioso. mira, a miña receta é moito máis saludable, nada de natas. Mira, un poquinho de allo dourado e lle boto os pés dos champiñóns cortados moi finiños. Vale? Por que botamos primeiro os champiñóns? Para aproveitar que solten a auga e que non se nos recoza o resto da verdura, vale? Vale. Teño aquí un poquinho de cebola morada, tamén xa picadiña, que unha vez que reduce eso vamos lle botar. E uns pimientos destes de... Non tiene por que ser de Herbón ni de Padrón, dese estilo, vale? Pode ser dese estilo e xa está. Eso é. Vale. Unhas rodiñas para darlle un toque, se algún nos pica, mellor, que ainda lle dá un... Se hai algún que pique non pasa Eso, nada. ainda lle dá unha alegría, Vale, vale? vale. Perfecto. Unhas rodiñas, que estas sí que as vamos a botar xa. Vale, para que damoslle un poquinho de color e un Vale, pouco de... vamos a recordar á xente que iso é o recheo, non? O Este é o recheo que recheo leva dos o teu champiñón, champiñóns. que neste Eso. caso leva allo, Allo, o talo, non? Dos O pé do champiñóns, champiñón, o pé do champiñón, os un pouco de pementos, pemento e vai eso botar é, tamén e voulle cebola botar vermella. A cebola vermella. Moi ben. E aquí que teño, nunha sartén, maravilla. unha tixola cun poquinho de aceite, Que maravilla. fixenlle un corteciño os champiñóns, estou facendo como un forno improvisado, vale? Eso é un forno. Que se vayan facendo é un forno, ten calor abaixo e o propio vapor que vai ir soltando, vaimos ir cociñando. Por certo, recordarlle á xente que está na casa que pode chamar, Pode chamar ao programa, temos aí o teléfono do programa para comentarnos as receitas, se lle gusta máis unha ou outra, aportar receitas e imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 de outra. Así que estade moi atentos e atentas na casa, vale? Atentos e atentas na casa, ese é o teléfono do programa, chamade e concursade e falade das nosas receitas. E xa que estou aquí, hoxe veo alguén da casa, hoxe veo alguén que trouxe unha receita, que pase, por favor, Mercedes. E si lle, un aplauso para ela. Hola, ¿Qué tal, Mercedes? ¿Cómo moi estás? ben, buenas tardes. ¿Cómo estás? Moi ben. ¿Qué tal no coche con Xulio? Bueno, ben, non hai problema. ¿Eres veciña, amiga, familia? Un pouco de todo. Ah, bueno, fenomenal, fenomenal. Claro, son veciñas, son amigas, son un pouco de todo. Fenomenal, o sea, xa aquí xa non nos cortamos. No, para nada. Ti xa para ves nada. aquí dicindo eu, evidentemente, pero eres destas familiares e amigas que dá caña? Bueno, pode ser. Vale,
entonces a min váleme. Sí, no, aquí a Ti ves aquí, tope. se o fai mal, ti, bum. Por supuesto. Perfecto, vámoslo ver, veña, vámoslo ver. Eu xa me estou hasta emocionando, mire. Sí, esas son as cebolas, non? A cebola que é bravísima. A ver que te fixo o teu primo, sobrinho, veciño, tío, que sexa. Igual. A ver. Mira. Estás ben? Sí, pero Está ostras, estupendo. Escoita, debía haber algún pimiento picante, non pasa, Xuli, non pasa nada. Xa, pero é que así, estar así tan xuntos todos. Vela aquí, Vaya, sabes? claro, é Bueno. que emocionase. Contoche, Mercedes. Cuéntame. Porque a cañata, se lle facemos caso... Sí, mira, mareanos. Collín os pés dos... Mira, primeiro teño aquí as cabeciñas do champiñóns cortadas. Mira como están xa dorando, están xa asando. Vale. E que máis? Mira que pintaza, que doradiños. Tiene moi buena pinta. Ah, que sí. E aquí estupendo. teño o pé do champiñón, un poquinho de pimento de padrón, cebola roxa e un poquinho de allo e aceite de oliva. Xa cheira de maravilla. O recheo, vai ser o recheo. Pero el vai facer, el non se fixo caso, vai facer champiñóns recheos. Sí, por os reches deso e voulle botar un sabes, poquinho de tomate É que nunca me tamén. fai caso. Ves? Nunca, Nunca. Toda a vida dándolle consellos, verdad? Nada, Se estudiara, Xulio. Se estudiara, verdad? pero nada de nada. Eso decía meu pai, eu estudiei, pero mira, ainda así... Ainda así, E agora mira como chora na Xa ves, televisión. chora. Vamos ver a Begoña, anda, mentras tanto. Vale. A ver, Begoña. E A que ver, estamos. tela que ganar, Teñolle que facer a pelota. Sí, tela que facer a pelota. A ver como fago. Doucho doble que el. Vale. Tratamos Nada. ao final. Eu puxen a cocer a masa, é unha masa brisa, pero bueno, tamén vale moi ben a de hojaldre. E agora o que estou facendo é salteando os champiñóns para despois terminar facendo o recheo, que vai ser de ovo, nata, sal, pimenta. Vamos a poñer un pouquiño de xamón, mira que boa pinta. Buenísima. A pasada, Buah, a ver. Cheira, Cheiran, Verdad que dá gusto, Xa se comía así eso solo. tamén. Quero meterle aí o nariz, ou? O nariz xa chega aquí o cheiro. Chegache. Sí. Ahora vamos a botar un pouco Cheira de pimenta. estupendo. Vale, gusta a pimenta. A mí tamén me gusta moi moito. ben. A ti gusta? Tamén. Importante. Sí, un Vais a toquiño así. Y- Vai Importante que encantar lle gusta a esta comida. receita, é super rica. E por vamos a meter tamén un pouquiño de queixo San Simón, Moi ben. que uso eu ca corteza, o que facemos corteza? ca corteza, sí. Está A corteza está afumada Claro. e é super rica, para que non perdas a característica del, O fume. o fume, o que facemos é limpalo cun pano Para darlle un toque fuerte. e mira, Home, cheira Cheira a o fume lareira, Sí, o fume de Cheira San a Simón. lareira. tira a lareira. Dáselle así un pouquiño cun paño e xa se lle marcha se ten algunha marca de alguén cando vou tocando, como a min agora ou así. Sí, sí. Pois xa lle sacamos. Vale, pois moi ben. Pois Arzúa. é moi ben, Arzúa, que é moi Arzúa, importante. Arzúa, Non Arzúa. pode ser que non No, leve no, queixo de no. Arzúa. Leva, Eso está aquí. Dous queixos na quiche. Mercedes tenche que pedir que vayas á zona de sufridores. Espera, mira, isto vai así. Espero, dígame. Porque despois se te chamarei e tal, e xa ves Vale, todas as cousas. de acuerdo. Así que agora pido un aplauso para ti e vas. Muchas gracias. Vale, un aplauso para Mercedes de Silleda. Gracias. Creo que temos unha chamada telefónica de alguén que nos quere comentar as receitas. Toni, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, eres de Berín? De Berín, Bueno, Tabuelos. para. Ui. Eres algo de Begoña? Eres algo de Begoña? Algo. Parente, Amigo. eres parente. Sí ou non? Parente non, amigo. Amigo. É amigo. Oi, Ostra, que oi. bueno. É lo, quen é? Pero coñécelo. Non sei, conozco a varios Tonis. Espera, a ver, que Toni eres ti? Eu sou o da panadería. Ah, sí, xa sei quen é. Vale, Sí, ten sí, bo sí. pan, non? Ten. Toni, Ten bo pan. tens É que traer o verdad. pan ao programa. É verdad, traigo eu. No, que veñe aí. Oh, que veña el tamén, é Claro. verdad. A ver, que che parecen os champiñóns, Toni? Pois a verdade de fantástico. Sí, gusta... Teñen boa pinta. Sí, é verdade que sí. Gustache cociñar a ti con champiñóns ou non? Bueno, algo gusta, pero se mo fan millor. No, xa. Pois vas ao restaurante de Begoña, total. Quedache liolado. A mí gustame moito o champiñón con revuelto. Ves, Xa, con ovos. o revolto, sí, Con ovos está ben todo. Está ben, está todo rico. Bueno, quen crees que vai gañar hoxe o programa? A túa amiga Begoña ou o rapaz de Silleda? Eu penso que a Begoña porque ten moi bo estilo catixola. Claro, que vas decir? Que vas decir? Gracias por chamar, Toni, un bico xigantesco para Berín. Moitas gracias a vos. Chao. Begoña, Sí. que ten que vir o Toni, Ten que vir. Sí. Pero traballa todos os días do ano menos un de xaneiro. Ah,
Vale, pois mira. Tes isto máis ou menos salteado, estás metendo agora o xamón e non che queda nada máis, non? Nada máis. Para rematar o salteado. Moi ben, pois co salteado de Begoña xa marchando e casi preparado, vamos ver a Xulio. Veña, Xulio, querido, amigo, compañeiro. Mira, os champis están, mira que ten riños, Si tes razón, que ao facelo así como se fose ao forno. Claro, o propio vapor axúdanos a cocer. E agora, botelle o tomate, delle caña aquí ao lume. Vale. Entón, tan pronto solta auga, mira. Tan pronto solta a auga e despois ainda imos aromatizar máis cun pouco de queixo da túa terra e unhas erviñas que teño aí. Moi ben. Pois mira, marchando aquí xa o recheo e os champiñóns, sabes que imos facer? Ir a vídeo. Ir a que? Dentro vídeo. Dentro vídeo. A mí gustaba moito o champiñón, Gusta. Hai xente moi aficionada, fago a veces, sí. Yo creo que va para todo. Me gusta na plancha. Con ajillo ya está ahí, pero aquí con pimentón, vino blanco, Que vapore, un poco de bacon. quedan moi ricos. Al ajillo, en salsa, con cebollita. con espaguetis ou en tortilla francesa. A ver, non ten moita ciencia. Lamínase o champiñón, Un poco de xamón polo medio e... logo arregras o ovo. Le quitas el tallo y lo pones a la plancha y ya cuando está casi hecho... Le machacas un ajito con perejil, un poquito de vino blanco y aceite y se lo pones por arriba y ahí ya, y luego ya. Déxalos frir hasta que estean cocidiños. Pouquiño a pouco e sale unha salseña moi rica. Despois acompáñalo cunha carne, nunha ensalada, Cada uno escoge su forma. con un pisto tamén lle queda ben. Esos que sean un poco grandes. Na pizza, non me gusta. De cociñeira, un 10. Fíxome gracia, señora, que dixo, e se los enfrías despois que estén cocidiños, que estén buenos, e se los champiñones? Ah, que sí. Begoña, Que pasou? Está cocida xa a túa masa? Ainda lle falta un chisquiño. Ainda lle falta? Oi, Sí. isto... Pero vamos a ver, e o recheo como vai? O recheo vámoslo facer, mira. Vale. Que che dixen, 6 huevos? Por cada litro de nata ou leite? Vale, e agora vamos facer medio litro. No, pero non faço de huevo con huevo. Veña, fagocho. Aí está, sempre hai un huevo máis duro que outro. Exacto. Estes son os trucos que aprendemos no programa. Mira, sempre hai un huevo máis duro que outro. Ves? Mira, outra vez. Faino outra vez. 3. Faino, Aí vai. Faino. Ah, solo 3. Sí, tres. 6. Medio litro de nata temos ahora mismo. Ah, vale. E 3 ovos. Vale. Moi ben. Batemos os ovos. Así, tampouco queremos que faga moita espuma nin nada. Claro, batémolos como se fose para tortilla francesa. Para unha tortilla francesa. Exactamente, sí. esa é a Non moi medición. esponjosa. Vale, esa é a medición miña. Porque hai xente que fai na aí que parece un globo. Sí, sí, non no, fai no, falta. no. Vale. Ala, un poquinho de sal. Un chisco de sal. E un poquinho máis. E pimenta. Aí Ti vai. lle botas pimenta aquí, botaslle pimenta aco, moi ben. A min moi ben. gustame a pimenta. Cargado de pimenta. No, non vai moi cargado. No, pero... É o que ten que levar. E agora largamos a nata. Largamos ya nata. Que frasazo, Largamos Tú mira, ya nata. isto é facilísimo. Boa, Xa tes. xa está. Listo. E agora que Está que faz? animarse a facelo, Mercedes seguramente que fainos genial. Seguramente que cada semana ou semana e media está facendo un kit. Pode ser, Porque isto é moi sencillo, pon a cena, Pode pon a ser. comida para calquera. E agora Pode. mira, xa lle botamos o recheo. Para. Falta Como dis que lle chamas a este prato que estás facendo? Kits. Como? Kits. Pregunta de concurso por 50 euros, señoras e señores. Como se chama o prato que está facendo Begoña Vázquez no Voltas co prato? Kits. Xa está, pois aí tedes, 664-483419. Fácil, riquísimo para facer na casa. En nada, canto che leva a facer isto? Isto nada, 15 minutos. 15 minutos tele feito. 15, 20 minutos, listo. Por favor. A E mira, feitura. Saboroso para toda a familia. Ala, listo. Agora vamos a esperar que nos salte o pavo do É forno. verdad, é verdad. Hai que esperar a que despois- salte o pavo. Bueno, eu vou na vigilar, sabe? Ves? É que é pedir o Aí pavo, foi. É o pavo máxico. Non é que teño o cronómetro na cabeza. Xa o sabía. Mira, Estaba non lle des o cu, non lle des o cu. No, Aí, non lle estaba des o cu. facendo Moi ben, sin darlle o cu, aí Bien. está. Abre aí. Oh, Ainda podemos lle deixar un chisquiño máis. queres lle deixar? Un pouquiño só. Veña, pois deixelle un chisquiño máis. O pavo sonou antes de tempo. Hai que mirar eso, o pavo sonou antes de tempo. Vamos xunta, Xulio. Hala. Que? Veña. Mira, eu xa empecé a rellenar, porque como enredabas moito aí, vale? Vale. Mira, Ah, pero mola moito. claro, mola moito. Eu xa che dixen que eu facelo tonto non veño, Eu No, fago no, as cousas moi ben, ben. moi ben. Ves, collemos este relleno, que está sin nada de grasa, por eso dixen que era moi saludable, Sí. Que mira que pintaza ten. Oi, a pintaza é maravillosa, é raro ti que fagas algo sen manteiga, A manteiga tamén é saludable, sabías? Home, si. Non tanto como aceite de oliva, pero... Xa.
Ves, a verdura así, toda pochada. Contalle á xente da casa que levaba este recheo. Mira. Para recordarlle que anoten. Cebola morada. Pumba. Allo. Pumba. O pedo champiñón. Pumba. Que María Botei? Tomate. Tomate. Aceite. Aceite. É un pemento que para min que foi o que me fixo chorar, que debía estar picante. O sea, que pode ser que... O sea, que crees que foi o pemento non a cebola? Eu penso que foi o pemento, porque non é normal esa maneira. Un pemento... Sí, pero un pemento ten que picar, eh? E agora que vamos a facer? Agora vamos a dar un golpe de forno a isto e vamos preparar unha mestura de queixo con unhas erviñas para despois gratiñalo por riba. Pero espera, Mercedes, vente pa aquí. Mercedes, vente pa aquí, levántate e anda. Como se abrís o mar. Muchas gracias. Aí está. Fíxete. Mira que Fíxete pista, Mercedes? Fíxete neso. Que pintaza. Que tens que dicir eso? Que ten unha pintaza. Pois mira. Nada que ver que aquí. Nada que ver que aquí. Tens que abrir o forno aí, que lle vai meter, veña. Eu vou así, sin dar a espalda. Sin dar a espalda. Moi ben, moi ben. Veixo que está medianamente adestrados. Mete aí no forno. Vamos alá. Un golpe de calor, nada máis, non? 5 minutiños e mentre vou preparar aquí unha mestura de... Pois vai preparando, vamos ver o de Begoña. Veña, vamos ao de Begoña. Muchas gracias. A ver, Vamos Begoña a sacar os garbanzos. Begoña xa sacou. Ves a masa. Xa está semicocida. Semicocida, porque remata de cocerse despois. Faltalle un pouquiño. Sí, ahora vamos a botar o recheo. Estes gardámoslos 10 anos, que non teñan humedad. Sin humedad? Sin humedad. Claro, ahora se estes meter nuns callos quedachen callaos. De todo. Os garbanzos, o sea, o que... Espera, estás garbanzos aquí. O que decías ti antes, os garbanzos estes de cocer son só para cocer as masas. Claro. Garbanzos das masas. Si algunha vez escoitares isto? No, é a primeira vez. Ou unhas fabas podes usar tamén. Isto é un truco facilísimo. Sempre che quedan as masas, non chinchan tanto, entonces quedan esas tartas así finiñas. E poñolle outra fuente por encima. E fixádemos que tiña razón Begoña, que bonito e que fácil é facer unha quiche. Ves? Facilísimo. Mira, pai, agora cos cachos de queixo. Que se derretan aí os cachos de queixo, verdad? Queixo de Arzúa e queixo San Simón. Moi ben. Ti queres máis de Arzúa ou de San Simón? Isto despois... Dos dous. Bueno, non te queres mollar. Non te queres mollar. Veña, ao forno. Vamos ao forno. Canto tempo no forno? No forno ahora uns 20 minutos. Vale. A ver se que nos soe agora tamén o pavo que sea. Aí está. Ai, que non tires por fora, Begoña. Non, eso nada. Que hai un cacheo. Vale, 20 minutos. Canta temperatura? Pois uns 180 grados. 180 grados, 20 minutos. Sí. Moi ben. Estaría lista. Pois, Mercedes, teño que pedir outra vez que vayas... Espera. Que vayas sentarte. Un aplauso para Mercedes de Silleda. Un aplauso para Mercedes. Vamos a repartir cartas, Begoña. Que che parece? Pareceme moi ben. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Saladina. Sí. Que eres veciña miña? Que eres de Touro, Saladina? Sí, son de Touro, sí. Ves? Eres veciña. Hai unha queixería ali tamén boa, en Touro, eh? Sí. Sí, que fai queixo de Arzúa. Non vou dicir o nome porque non se pode dicir marcas. Que rico. Vale. Pero hai unha boa queixería, ou non? Sí. Ves? Sí. A ver, Saladina, contame, queres gañar 50 euros, imagino? Hombre, claro. Pois entón, vaiche facer a pregunta, Begoña, veña, falle aí a pregunta. Como se chama o plato que elaborei eu? Quiche. Como? Sí, Como? Como? Dixo ben? Dixo ben. É que non te escoitei, pero bueno, dámoslle... Di outra vez en alto. Quiche. Vale, É que non a escoitei. Bueno, Saladina, pois disfruta dos 50 euriños que veñen moi ben e teste que animar a vir un día por aquí polo programa. É que nos traiga queixo. Claro. E traesnos queixo. Bueno, a ver si dou porque non teño coche, non sei a ver como fago. Non te preocupes, que no programa temos un taxista de invitados que se chama Xulio de Silleda, que é maravilloso. E vai recoller a toda a xente onde faga falta, vale? Ai, bueno, vale. E non cobro as hoy. Un bico xigantesco, Saladina, moitas grazas por chamar, eh? Igual para vos. Veña, chao. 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 Veña, vamos xunto a Xulio. Vamos allá. Podes vir, se queres, eh? A ver. Tipo, o corpo que ter moito arriesgas, hecho dixo, Sí, a min dicíame un rapaz que estudiaba comigo, ti nunca corriches cos dentes na man. Esa é moi boa, eh? Bueno, ou sobranche dentes na boca. Sobranche dentes na boca. Bueno, mira, queixo Arzúa, Moi ben. un pouquiño de ceboliño, unha pouquiña de pementa, un pouquiño de perexil e un pouquiño de tromentelo. Tromentelo. Me encanta o nome. Vale, entón agora necesito sacar os champis, poñer un pouquiño de iso encima e que deixar que gratine. Tens que sacar os champis. Sí, sacarlos e Pero volverlos a non podes meter. sacarlos porque ten que soar. Eso, aí está. Aí está. Vamos. Espera. Que? Bien, ¿no? Bien, ¿no? Moi ben, eh?
Moi ben, A mí non fai falta comprar os invitados. No, entendes? non te fai falta terelos en coche, nin nada. Te traemos porque somos amigos, hecho dixo Mercedes. Estás derretendo o público, estou mirando aí para o público para atrás, está mirando para os teus champiñóns, sí ou non? Ves, meca, estamos champiñóns. Un aplauso para os champiñóns de Julio. Un aplauso para os champiñóns de Julio, hombre. Un aplauso. Aí está. Sí, eso vai ser. Queren probar. E isto no forno canto tempo metemos? Pois hasta que funda o queixo, nada. máis. Uns minutiños, sí. Uns minutiños, veña. Pois veña. Forno. Allá. E mentras funde o queixo... Vou recollendo. Ti vas recollendo e voulle contar 4 cousas a Galicia sobre o champiñón, porque saboroso, asequible e moi versátil. O champiñón é unha alegría que atopamos nos mercados os 365 días do ano. Como son de cultivo, é sinxelo botarlles a man e non temos que agardar o inicio da temporada micolóxica. Xa sabedes que despois das primeiras choivas agroman nos nosos montes cerrotes, lepiotas, cantarelos e níscaros. Un festival para todos os sentidos. Así que, en Galicia, custounos moito collerlles o gusto a uns e aos outros, e por iso, desde sempre lles chamamos por nomes feos, como, por exemplo, pan de cobra, e outras aínda peores que non vamos decir neste horario. Pero pouco a pouco, guisos, pastas, pizzas ou quiches foron incorporando ao champiñón. Algo, e xa vos digo que foi todo un adianto para nós. Amigos, este fungo chegou para quedar, e dende hai 31 anos teñen unha importantísima festa aquí, en Ordes. Gastronomía, exposicións e moita troula aló polo mes de abril. Anotade a data e mentres e de mercar uns poucos. E probades as nosas receitas que vos ven moi ben. Ou non, Xulio? Sí. Estaba mirando Xulio estaba mirando para... Estaba mirando para o queixo. Estaba mirando para o queixo. Como vai o queixo? Dios mío, agora xa me está dando un pouco de... no corazón, Begoña, é o teu, creo. É o meu? Sí. Sí. Vámoslo sacar. Vámoslo a ver aquí. Veña. Oh! Que che parece? Veña, saca, que temos que rematar o programa. Sí. Aí vai. Pon aí que vexe a xente da casa, por favor, que vexe esa maravilla. Mira, que bonita. Mira, alucinas. Mira que bonita quedou. E empratar, A empratar isto porque quero velo. Vamos allá. Oh, que maravilla. Mercedes, tens que vir, Tens que vir onde está. Ai, tens que vir, Mercedes. Vente pa aquí porque vas ter que probar agora e vas a alucinar, Sí. Vas a alucinar co que temos hoxe aquí preparado. Vale, Con a ver. uns champiñóns facemos maravilla. Mira, outro pavo, o forno de Xulio. Adiantemos o pavo. Mira. Mira, o queixo fundido. Mira. Ves, 2 minutos que botou, Sin trampa nin cartón, A ver. Tiembla, Begoña. Aí vai a segunda pregunta, Que queixo lle botou Xulio aos seus champiñóns? Arzúa Por Ulloa. 50 euros. Que queixo lle botou Arzúa Xulio Ulloa. aos seus champiñóns? Cal? Arzúa Ulloa. Vale. Pois aí tedes eses champiñóns recheos con queixo que lle botou por enriba. Además, o queixo levaba tormentelo, que levaba máis. Tormentelo, perexil, pimienta... Oh. Para derreterse. Vente conmigo, Mercedes, por favor. Vamos, ponte aquí, fai o favor. Tens que probar os 2 pratos mentre eu reparto cartos, Vale. Acórdate. De acuerdo. E tesme que dicir rápido como unha centella o resultado, Vale. Estou nerviosísima. Veña, empeza aí polo de Begoña. Ai, esa quiche de Begoña. Dios. Vamos a repartir cartos mentras probas a quiche de Begoña que está maravillosa. Hola, que tal? Boa tarde. José. Hola. Como estás? Bueno, más de 100 niños. Bueno, a ver, José, queres 50 euros, non? Non se mordan. Bueno, pois dime ti que queixo lle botou Xulio á súa receita. Arzúa Ulloa. 50 euros, Juan Brames. Moitas gracias por chamar, un niño gigantesco. Mira, eu quería dar un segundo moi grande para ir para o señor Julio, que traballei con el 3 anos. E cortouse, pero non pasa nada. Un saúdo, te chamo outro día. Moitísimas gracias por participar, os 50 euros sí que os mandamos. Por favor, por favor. A ver, Mercedes, espera. Mercedes. Que compromiso. Xulio fixo uns champiñóns recheos vegetais e Begoña fixo unha quiche maravillosa. Non quero presionarte, Mercedes, pero estou no facendo. Eu sí que quero presionar. Mercedes, se queres volver á casa... Oye, non te mates, Mercedes. Xa me estás poñendo nerviosa. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Tírame máis polo champiñón. Xulio! Mercedes quere volver á casa.
Moitísimas grazas por vir, Mercedes. Pasáchelo ben. Estupendamente. Alegrámonos moitísimo. Mañán hai máis a voltas co prato, señoras e señores. Mañán hai máis. Quen anda aí, verán? No, verán no. Quen anda aí? Quedan agora coa Hora Galega, o novo programa de actualidade. Hoxe pola noite estou no Malicia Noticias. Hala, chao. Hasta mañán.